A mellor, mira, isto sin planear nada, acabamos de abrir un punto clave. E a maioría dos pais, bueno, na tele e tal, se están queixando de que os nenos consumen moita pantalla. Máis teatro. Non, é unha actividade que se pode facer con fillos é ir a ver shows, neste caso, a Loimos. Así que aquí estes dous grandes, un mensaje para acabar. Pois mira, eu diría eso, xa non polo que fajamos nós, pero sí que me parece moi bonito que os pais, fillos e todo eso, un plan perfecto en familia, agora que veñen as choivas, que ven o inverno, que non se pode salir da casa. Pois que mellor maneira de pasar un domingo a salir pola tarde despois de comer, ir a un teatro, ver un espectáculo, que podes estar cos teus rapaces, tranquilo, que non vai a haber palabrotas, que non vai a haber... Ni que tienes que pensar, a ver onde deixo, poño unha pantalla para que este calado, no, vai disfrutar. Aí é onde se encarga a xente de facer disfrutar aos rapaces, a pais e a fillos. Que ao final todos temos algo de rapaces dentro.